Eu criei-me no isto hasta os 6 anos, que empecéi na escola. Eu sei moi ben os anos de escola que tuve, de 6 a 12, 6 anos. Non creo que houbera moitos que aprenderan outro tanto en 6 anos. Pero fuche á escola no isto. No, en mi año. En mi año iba á escola e pola tarde coas vacas. Había escola, o mellor pola tarde, pero non iba. Iba pola mañán solo. Porque será así. E quen che daba a clase? Quen era o profesor? Ao principio empecé a ir á escola que ainda non había a nacional. Empecé a ir á escola de pago. Un maestro non se ría nada, era serio. Había que aprender sí ou sí. E, bueno, ibas aprendendo con aqueles libros que había, e aquelas cousas. Despois, veu a Escola Nacional, que a puxeron ali á beira da carretera comarcal, que pasa, cara a Laxe. A carretera que vai a Laxe. A carretera que vai para Laxe, sí. Sí. Ali montaron a escola e íbamos á escola. Os rapaces son unha escola e as rapazas é outra. E ali, pois na escola, pois o de sempre, jarrear uns con outros e facer o que fan todos os rapaces, facían. Hoxe xa non fan desas cousas. Pero daquela que se facía? Daquela, podíase de todo. Os rapaces tiñamos forza daquela, non vais pensar que eran os rapaces de hoxe. Tiñamos forza, porque traballábamos, estaba super curtido. E ibas á herba, ibas ao que che mandaban, encher o pote de auga para darlle ás vacas todo 2-3 veces ao día. Lle daban 3 veces ao día. E veña, caldeiros de auga. Dali da fonte estaba cerca. Fonte do Picho? No, da de arriba. E cando non había de arriba íbamos máis alá á beira da carretera. E unha silla de auga na cabeza e un caldeiro en cada man. Co molido? Ou sin molido. Sí. E viñas sorteando. E nunca che caeu? Non. Se caía... Si caía había, non? Millor era que non caía. Si caía había tocata. No, a mí nunca me pegaron. A parte, pois, era de moita comida, eu comía moito. E, bueno, podíamos facer moitas cousas. Facíamos cousas, non todos, pero os máis así, de diante, non tiñamos moito medo. Entonces, igual viño o cura, tiña un biscúter, cambiábamos yo de sitio, entre 2 ou 3 ou 4. Cambiábamos o coche de sitio, despois non encontraba, bueno, cousas destas. E despois o maestro, claro, o maestro despois nos castigaba. O castigo era poñerche un garbanzo debaixo de cada rodilla, pero a rodilla xa iba facendo o sitio do garbanzo, xa non che doi. É un libro en cada man, coas mans en alto, e así. Había un, non era eu solo, había un que tiraba os libros á cabeza. Entonces había problemas casi todos os días. Era algo máis vello que a min e se xa morreu. Crees que estudaste algunhas? Tamén zoupaban. O maestro tiña unha regla feita por un carpinteiro. Por un lado tiña 1 centímetro e medio, polo outro ben tiña cerca de 1. Así de resbalón, con números. O carpinteiro facíalle ben. Pero era dura, dábache cada variada. Joder. Sí. Si, a ti deuche máis dunha vez, ou? Non te crees, non. Víala ben. Pero dos libros sí, non? O dos libros si, eu non llos tiraba. Pero un día, cando me fun da escola, porque casi sempre éramos 3 os que formábamos os líos todos. Éramos 3. Entonces, cando tiña a culpa, bueno, ainda acetas, ainda, aunque che dean un medio pau, ainda vas levando. Pero sin culpa, doen moito máis. Ese día doume sin culpa, ademais viña coa regla para darme na cabeza. Eu viña a intención, a collín, a puxenlle o brazo e doume no brazo. Pero non me dou, ese non me doi. Pero non volvín. E dixen na escola que non volvía, e non volvín. E xa a traballar.